Esta exposición tenga orixe na pasión que tiña Carlos Casares pola imaxe, pola fotografía. Na inauguración comentei alí o inicio dun texto que lle pediron en 1980 na Universidade de Santiago, cando el tiña 38 anos, un texto para dos seus recordos na vida universitaria. Entón, el escolleu, curiosamente, seis peciñas de texto que escribiu, pero lle chamou seis retratos. Entón, a partir de aí, comparando coa Marse, con toda a serie de columnas que escribiu durante uns 14 anos en La Voz de Galicia, donde é raro que pasara un mes, donde non falar sobre unha fotografía. Entón, decidimos poñer en coñecemento da xente do común, non só dos especialistas, este acervo que nos teñamos guardado. Básicamente, quixemos mostrar dúas cousas. Unha, os viaxes, que era algo no que Carlos Casares, sabemos todo o mundo, que sentía unha verdadeira pasión, e logo tamén os retratos. Tamén había moitísimos retratos nos fondos personales do escritor que guardamos. Difícil, cando estás metido na Fundación Carlos Casares, escoller unha parte, un anaco da súa vida que ilustre a súa importancia na cultura galega. Pero o que máis para min caracteriza é os textos que el fixo. Outra faceta, a parte da literaria, é a faceta política. El estivo no Parlamento Galego como independente nas listas do Partido Socialista durante unha legislatura. Sacou adiante a Lei de Normalización Lingüística co apoio de todos os grupos. E hai unha terceira faceta que é a de, digamos, dinamizador cultural. Ele foi, ata a súa morte, director de Galaxia, foi tamén presidente do Consello da Cultura Galega, estivo nunha serie de fundacións, como a Fundación Caixa Galicia. Hai unha marxe, unha columna, na que comenta que ele entrou a comprar un tren, un desos trens miniatura que tanto lle gustaban, que ele ten unha colección, e comenta e dice, acabo de enterarme tamén que se vai inaugurar en Ourense, na Diputación, un museo dedicado a unha das mellores colecciones de Europa, que é a que tedes aquí. É dicir, ele tiña unha relación moi fluida coa Diputación, tamén co Concello. Era unha persona que, cos pés aquí, no Ourense, tiña unha visión universal. Nos, a idea que temos é de incrementar, facer crecer esta exposición. É dicir, no momento en que vai salir por aí, vamos a intentar, pouco a pouco, nas medidas posibilidades económicas, ir incorporando novas fotografías relacionadas co esquema que montamos aquí. E non só iso, sino textos de Carlos Casares relacionados con esas fotografías. É moi interesante porque vendo isto, que é pequeno, está seleccionado de maneira que unha persoa poda ver os secretos, as querencias de Carlos Casares, solo fixándose en donde poñía el o ollo e a cámara.